ceba quenda a Adolfo Muiños, alcalde de Rianxo e anfitrión virtual da xuntanza. Saúde a terra, Adolfo. Bo día, tes a palabra. Moi bo día, saúde e terra a todos e a todos os que nos acompañades hoxe. Deste xeito se cadra diferente, mas non por iso, exento de emoción, de ganas de estar e compartir todos xuntos baixo a presenza de Castelao. Un ano difícil, evidentemente, o que temos. A todos nos gustaría percorrer as rúas de Rianxo seguindo ese territorio da infancia, esa patria da infancia que tanto marca a xente, se marcou ao noso Castelao. Mais a responsabilidade exíxenos, de algún xeito, ter que recurrir ás tecnoloxías para lembrar a Castelao. Pero tamén está ben, e tamén indica que é unha figura que traspasa os tempos, é unha figura presente, e que nos xunta e nos reúne, aínda que sexa con todas as dificultades que teñamos que recurrir a estes novos medios de comunicación, estas novas canles. Un Castelao que é o noso principio e o noso fin, decía Avilés de Taramancos nos seus versos, e que, polo tanto, sinalan iso que comentou antes o compañeiro Chesky, esa presenza tamén de Castelao nun momento difícil como foi o andazo da gripe española no ano 1918. Estivo aquí, estivo ao noso carón, como está sempre nas nosas xentes, como din tamén outros versos que ve nos rostros das persoas que viven en Rianxo, pegadas dese Castelao que nos deixou para marchar a un exilio forzado por culpa do golpe de Estado. E sempre estivo presente, como está presente cada vez que escoitemos ese himno, ese segundo himno de Galicia que é Ondiñas da nosa ría, homenaxe da amiga á República naquel momento. Amigos e amigas, a Casa Aberta de Rianxo está sempre para lembrar a Castelao, a Casa Aberta de Rianxo está sempre para acompañarvos e a vos e a todas os que estades aí. Oxalá, o ano vindeiro, poidamos percorrer estas rúas ao ritmo das foliadas, ao ritmo dun grupo de gaiteiros que nos acompañe nun percorrido vital. Mentre non se produce iso, seguiremos lembrando a Castelao e estará sempre presente con nós. Moi boa xeira, continuade con este acto e, oxalá, como dicía antes, o ano vindeiro poidámoslo facer presencial e estexamos todos presentes. Saúde e terra para todos.